Mira ti con que me sai agora. Despois de tantos anos e saime con él. Pois mira, algún día tiña que ser. Nunca cho quise dicir antes porque, en fin, non quería romper a nosa amizade. O espectador en Aeroplanos vai ver un día na vida de dous vellos amigos, dous anciáns, que están nun momento decisivo da súa vida. En ese día se pon en manifesto a grande amizade que teñen entre eles e, sobre todo, que toman unha decisión, un acto de liberdade que vai cambiar radicalmente a súa vida dese día en diante. Lagarta Lagarta, co seu próximo espectáculo con Aeroplanos, estará 4 días no Salón Teatro, dentro do que é o empeño do Centro Dramático en estabilizar a exhibición de espectáculos de calidade galegos. O meu personaxe é un vello que chama Paco, ascendente de españoles, un vello argentino, en Buenos Aires, que é moi amigo do outro personaxe que fai Ernesto, que é Cristo. Son amigos da infancia, exxogadores de fútbol, viúvos os dous máis ou menos ao mesmo tempo, casados con dúas compañeiras tamén da infancia, e é un tipo que ten bastante mala leche, pero ten un gran corazón. Está pendente dun resultado dunha analítica que é justamente o día que pasa a función, que aí vanlle decir máis ou menos o que lle queda de vida. Entón o home pois négase a... bueno, está un pouco acojonadillo e négase a sabelo e, bueno, a decisión que toman é unha decisión un tanto sorprendente e implica tamén o seu amigo directamente nesa decisión. Temos un elenco amplio, 12 actores e actrices galegos e un portugués, pero xa instalado en Galicia, que fan un traballo magnífico de interpretación e un traballo físico tamén importante. Neste espectáculo os actores somos eu e máis José Manuel Olveira Pico, a directora é a Rosa Álvarez, a iluminación está a cargo de Eduardo Alonso, traductor é Abrino González, a música, a selección musical fixo a Rubén García, a xevante dirección Marta Sacao. Este é máis ou menos o equipo que traballamos habitualmente na nosa compañía. Pero agora podes dicir. Así que agora non te importa nada que rompa a nosa amizade. Veña, Paco, como vai romper a nosa amizade? A nosa amizade non vai romper nunca. A compañía, os socios fundadores somos Rosa Álvarez e máis eu, levamos traballando desde o ano 2001, e o noso último espectáculo que tivo moi boa acollida por parte do público e da crítica foi As Últimas Lúas, co cal recorremos Galicia todo o ano pasado, e agora con Aeroplanos seguimos nesa línea de dicir de teatro nós chamamos de teatro de sentimentos. Non drama, pero si un teatro que faga aflorar os sentimentos da xente, que pensamos que é un tipo de traballo que aquí en Galicia se fai moi pouco. Vamos a ver un espectáculo, un Bertolt Brecht, que é unha parábola do capitalismo, que está situado en China, e curiosamente nos anos 40 eu creo que ninguén se esperaba ese boom do capitalismo, do neocapitalismo que houbo logo na China. Pero tamén hai de dicir que vendo cousas do espectáculo, xa temos comentado co director que hai partes do espectáculo que ese Brecht fíxose moi galego e que nos lembra moito a Valle Inclán. Fala de moitas cousas, fala da vida, fala da morte, o sea, de como un debe enfrentarse a este tipo de cousas. Un pode caer no derrotismo ou botar para diante, non? E neste caso, pois estes o que fan é liberarse e tomar unha opción de libertad, que eso, o sea, como se foran dous jóvenes de 15 anos, non?